Bueno, mirade, perdonade que vos molestemos outra vez. Acabamos de ter un pleno, acabamos de ter o pleno de setembro. E no Bloque estamos, pero profundamente indignados. Acaban de aprobar unha modificación orzamentaria con seus votos, non? E a modificación orzamentaria é coller, cando tes o Concello nunha situación extrema económica, porque senón non se fan estas cousas, o que faz é que cando estás terminando o ano sacas cartos de un lado para destinar aos outros, basicamente porque se te acabou o orzamento. Bueno, de onde retiran os cartos? Bueno, pues retiran os cartos da rehabilitación do centro de saúde. 127.000 euros que estaban destinados para a rehabilitación do centro de saúde. E además es que ten historia, porque eles o que nos din é que, bueno, que dentro de unos meses van a aprobar un convenio coa Consellería. Non sei se vos recordades que o 18 de xullo deste ano apareceu esta noticia que di que a Consellería firma un convenio co Concello de Vedra. Pois, bueno, era falso, volverán a aparecer cando o firmen dentro de unos meses, e o convenio teóricamente en xullo era de 600.000 euros, veremos canto é cando asinen definitivamente, pero es que estes convenios funcionan dunha forma moi peculiar. Un convenio de 600.000 euros supón que a Consellería pon o 80% e o Concello de Vedra pon o 20%, quer decir que o 20% de 600.000 son 120.000 euros. Exactamente os cartos que retiran este ano e que cando apareza o convenio non van a ter para poder chegar a eses 600.000 euros e rehabilitar o centro de día. Es unha tras outra, unha deixadez. Temos un alcalde efímero que se dedica a viaxar, non está en Vedra, descoñece totalmente o que pasa en Vedra, se pasa a vida entre Madrid e, en fin, e a Deputación. Isto empeza a ser xa un problema colectivo sumamente grave. Xa non sabemos como explicalo. Pero bueno, en fin, nada, perdonade que vos molestemos. Un saludo e hasta a próxima.